Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario de Arousa. Hoxe contamos connosco con Sergio Cañón, que é membro da directiva da Asociación Polari Arousa, da Illa de Arousa. Moi bons días, Sergio. Moitas grazas polo convite. Nada, gracias a ti por vir. Bueno, contanos un pouquiño, entón, que é Polari, como nace, por que a fundades? Pois Polari é unha organización comprometida en particular cos dereitos LGTBI, pero tamén con todas esas persoas pois que en algún momento, sobre todo nos contextos rurais, se viron marxinadas socialmente. Polari nace no ano 2023 con motivo da celebración do primeiro orgullo na Illa de Arousa. A partir de aí decidiuse que iso non podía quedar nunha semana en todo o ano e que había que facer un activismo interdisciplinario, chegar a todas as áreas e actuar ao longo de todo o ano. O nome tomámolo de unha lingua que se inventou a súa orixe non está moi datada, pero calcula que sobre os anos 30 popularizouse nos 50-60 por un programa de radio da BBC. Ata entón era unha lingua utilizada sobre todo por persoas marxinadas socialmente, especialmente por persoas do colectivo LGTBI, para poder comunicarse nun momento no que a homosexualidade estaba moi perseguida. Entón, cando se comezou a popularizar, foi o declive da lingua. Pareceunos un nome pois bastante subversivo para a asociación. En este ano que levades de trayectoria, que balance facedes? Que foi o máis complicado a toda agora ou que foi o máis tamén reconfortante para vos? Reconfortantes hai moitas cousas e complicadas tamén, pero se tivera que facer balance, supoño que a vez que difícil e reconfortante, por exemplo, foi un café que organizamos. Os cafés Polari son uns encontros que facemos ca Sociedade da Illa de Arousa, ou xente que queira vir de fora, por suposto, para coñecer un pouco o funcionamento da organización e falar de certos temas. Só levamos organizado un, despois fixemos máis asembleas abertas, pero Café Polari como tal, un. Pois ve un rapaz que facía poucos meses sufriera unha agresión homófoba, veu ca a familia, e atreveronse a falar bueno, demoslle acompañamento uns cantos meses do que precisaron. Moitas veces a xente tamén, cando se ve nesas situacións o que precisa, pois que lles quites certa carga de culpa, porque moitas veces hai xente que pensa de se non fora así, primeiro nos o que intentamos quitar esa culpa e a partir de aí pois actuar na medida que este nas ferramentas que nos dispoñemos. Polari só ten un ano e 3 meses de vida, entón, pois, aínda nos faltan bastantes recursos. Xa, claro, é máis complicado, supoño que mellor é ese tema, non? O tema de recursos. Sí, probablemente. Aínda así, temos que dicir que ten unha acollida moi boa na Illa de Arousa. Algún caso no que puidemos sufrir un comentario pois, que non queres escoitar ou o que agora se adoita falar de delitos de odio, estas cousas, bueno. Restamos importancia, nos intentamos sempre facer un activismo moi impositivo, aquí estamos para toda a sociedade, sexa LGTBI ou non. De feito, na propia organización hai persoas LGTBI e non, é algo que insistimos moito, se a sociedade é plural, eso ten que estar reflexado no esqueleto da nosa organización. E organizastes este primeiro orgullo que me dis, non? Este primeiro orgullo marecóns, creo que chamades. Sí, así. Como foi ese primeiro? Como se recibiu na illa? Pois mira, eu non estaba nese equipo inicial do ano 2023, eu deime a coñecer o equipo na propia semana que se organizaron as actividades. Foi un proxecto dende o primeiro minuto cando o coñecín que dixen eu quero participar disto, era como unha necesidade de... En certo modo, a nivel persoal, sempre o tiven bastante fácil, moi entre comillas, digamos, porque eu sempre penso en xente que o pasou peor. Xente que sufreu bullying, xente que sufriu un terror nas súas casas, xente que tiña pánico cada día que poñía un pé nos centros educativos, e como eu todo eso non sufrín, pois tiña a necesidade de poñerme a andar con esta organización. Pois mira, foi un equipo de xente que decidiu que nun momento controvertido politicamente no que se estaban, o ano pasado nos medios de comunicación saía moito que se estaban retirando bandeiras LGTBI de espazos públicos, de concellos, etc. Como foi moi soado, pois un grupo de xente da Illa de Arousa, entre as que están Erika Ubiña, está Brais, que ali coñeceno como o Pejo, Andrea Núñez, Ricardo Núñez, Ruth Vidal, moita máis xente,
pois decidiron que había que poñerse a andar nisto e había que organizar o primeiro orgullo. E a partir de aí, pois, cando xa ainda nos fixemos un grupo máis grande a partir dese orgullo, pois dicimos, hai que facer organización disto. E entrevistachedes, de feito, a Carlos Chaves, que estivo aquí, presidente da Asociación Cultural Dorna, pois nós formamos parte de Dorna. Somos unha organización dentro de Dorna, sí. Dorna ofrece moitos mecanismos de comodidade para quenes nos queremos organizar na sociedade civil e estamos moi agradecidos, a verdade. E falabasme da organización, xusto antes de empezar, falabasme dos cargos, non? Que agora queredes facer un cambio co tema dos cargos. Cántame un pouquiño sobre iso. Pois, aínda estamos mirando cal é a mellor fórmula no noso funcionamento interno. Algo que vouche confesar que nos pasou foi que Polari é un proxecto que funcionou moi ben de portas pa fora, a xente acolleuno moi ben, na Semana do Orgullo foi unha semana de luns a sábado, actividades en todo momento e un montón de cousas que organizar. Hai que estar a mirar en que se invirten os cartos, hai que ver quen pode estar en cada actividade, atender a xente, os recursos que o Concello tamén pon a nosa disposición, os recursos que tamén xente da Illa de Arousa nos ofrece, entón todo iso hai que xestionalo. Tiñamos uns cargos no que Érica Ubiña era a nosa presidente, eu era o secretario, tiñamos unha tesourería e unhas áreas de coordinación, como, por exemplo, que se iba a dedicar ás bibliotecas, que se iba a dedicar ao deporte, etc. Desgastounos un pouco ese funcionamento, entón acabamos de aprobar na última reunión interna que íamos ter un grupo máis reducido, como unha directiva de 5 ou 6 persoas. Estamos no proceso, e queremos poñela en marcha para axilizar. Despois, tamén Polari é un proxecto que dá moitas comodidades no sentido de que hai xente que estivo ao 100% hai uns meses e agora pideunos que necesita un parón. E dixo, pero segue aquí. Todo o mundo, co mellor, necesita parar un tempo ou necesita retirarse unha tempada porque a súa vida persoal tamén o precisa. Ás veces estamos cansas e precisamos tempo. Pois Polari todas as comodidades, non hai que estar a darse de baixa, de alta... Flexibles nese sentido. Sí, moito. Para tamén favorecer que a xente se chegue a nós. Claro. Xusto antes falabasme do tema das bandeiras, da retirada das bandeiras. Quería te preguntar se consideras ou considerades que se está retrocedendo. Sí, tampouco é algo que considere Polari. Están a dicir todos os indicadores, sobre todo dentro da Unión Europea, o auxe de delitos de odio estáse dando. Tamén ten moito que ver con como está cambiando tamén o propio colectivo LGTBI. Nós tamén facemos un activismo bastante crítico. Por exemplo, o feminismo chegou ás nosas vidas para ensinarnos moitas cousas sobre consentimento. Moitas cousas que nos están chegando tamén con relatos de, por exemplo, homes homosexuais, é que ese consentimento que o feminismo pretendeu incluir nas nosas vidas, que fóramos conscientes de todo iso, nas prácticas homosexuais parece que moitas veces non vai con nós. Entón, tamén se pode estar perpetuando homofobia dentro dos propios colectivos. Nun momento... A ver, isto xa o avisaron moitos activistas cando se aprobou o matrimonio igualitario no Estado español. Era visto que en algún momento pois iba a haber sectores máis conservadores que iban a intentar apropiarse de pois certas conquistas sociais que sen organización colectiva non tiveran sido posible e agora pois reclaman certo individualismo, o típico de a mí non me colectivices, cando, bueno, pois se non fora pola organización colectiva non estaríamos onde estamos e seguimos tendo que reivindicar esa organización colectiva. O sea, sodes críticos pois dentro do propio colectivo, pero, bueno, supoño que os delitos de odio sempre veñen de fora, non? Non sempre. Dentro do propio colectivo tamén tedes? Sí, dentro do propio colectivo tamén hai bastante bifobia e hai bastante transfobia, que moitas veces parece que reducimos as persoas homosexuais e non son. Pero sí, hai un auxe nacional populista de extrema dereita que, bueno, hai que estar atentos a eses movementos pois actuar na medida de que sexa posible. E que credes que se pode facer? Como podemos actuar para loitar contra iso? A ver, pois nós estamos no activismo local, co cal intentamos pois concienciar os máis peques, por exemplo, as crianzas, moitas veces non se lle dedica no activismo certo tempo, certa atención. Nos acabamos, bueno, o Diario de Arousa cubriu aquela nova de que se fixo un espazo de Polari na Biblioteca Pública Municipal.
Hai libros para crianzas aí, de feito un dos libros utilizouse para o contacontos que tuvemos as mañás do martes, mércores e xoves. Foron 3 mañás da Semana do Orgullo dedicadas ás crianzas, pois con contacontos, con actividades interactivas. Fixeron as pancartas que se levaron na manifestación do sábado pola mañá que tivemos. Entón, pois, educar, actuar nos sectores tamén culturais e, bueno, atender a quen teña un problema en primeira instancia, claro. Sí, porque tamén, supoño, bueno, como me comentabas ao principio, ¿no? Que tamén recibides persoas que teñan a mellor algún caso de acoso nestes momentos, tamén os orientades ou os axudades, Sí, ¿no? sí, tamén sempre lles convidamos a, como mellor, a chegarse a unha organización, tamén lles axuda a, pois, a facer piña, non, digamos. Sentirse respaldados un Sí. poquinho. E sobre a biblioteca, bueno, iba a preguntar, pero xa me dixeches un poquinho que podemos atopar ali, pois libros desde moi pequenos, non? Para concienciar sobre a diversidade. Sí, de crianzas a verdade ainda temos poucos, pero este espazo vai ir ampliando, eso seguro. Bueno, temos autoras como Virginia Woolf, como Teresa Moure, como Susana López Penedo, Alana S. Portero, está Xosé Manuel Buixán, que de feito este último ia vir a inauguración que tivemos na apertura do Orgullo, veu Teresa Moure, estaba posto que viñera tamén Xosé Manuel Buixán, pero estivo indisposto e non puido vir, así que estou seguro de que o traeremos, que nos dixo que seguíamos en contacto. E nos institutos, facedes algún tipo de charlas? Sí, como xa tivemos unha reunión ca AMPA e máis co director do Colexio da Illa de Arousa, onde trasladamos moitas propostas, están moi avanzados en materia de educar en diversidade e igualdade, a verdade, aínda non tivemos que ir nos... É dicir, teñen moitos medios e moitos recursos á súa disposición. De momento non tivemos outro contacto dende o verán pasado, pero contanos que as cousas van ben e que non hai tantas agresións nin ese tipo de cousas, que incluso nos colexios de primaria podense ver. Ao instituto sí que fomos dar unha charla ao grupo de terceiro da ESO, que, bueno, agora comezarán cuarto e mandolles un saúdo e moito ánimo para este curso que inician. E nada, pois presentamos a organización, falamos un pouco, porque non coñecen ás veces termos como cando falamos de que significa queer, que quere dicir LGTBI, estas cousas, pois poñelas ao seu coñecemento, porque están nas redes sociais, están en moitos libros que poidan ler nese espazo de Polari, é un vocabulario que se utiliza moitísimo, entón tamén que o coñeza. E tamén algún xogo interactivo fixemos con eles, levamos un balón hinchable, por exemplo, e dixémoslle, bueno, ídelo lanzar pola clase, e quen o teña, pois ten que dicir algo que considere que é LGTBI-fobia. Entón, saen cousas moi interesantes. Por exemplo? Pois mira, houbo a min un que me chamou moitísima atención, foi unha rapaza que comezou como dicindo, eu non creo que sea importante isto que vou dicir. Eso doita pasar moito, como que a xuventude, sobre todo, invalida moito as súas opinións. Eu creo que tamén é por unha construcción social que non lle está moitas veces voz. E o que dixo foi, creo que non estaría de máis que as persoas trans moitas veces, cando temos pois dúbidas, lle preguntemos os pronomes que queremos que utilicemos con elas. Pois absolutamente. E sorprendeume moito, porque iso que ao mellor non che di outra xente de moita máis idade, isto da idade tamén un pouco controvertido, non? Pero sí que sai ao mellor de xente moito máis xoven. Eles están máis concienciados, pois, deso, nese sentido, non? Eu creo que sí, eu creo que se avanzou moito. Hai que estar atentos a eses retrocesos que pode haber, sobre todo porque, bueno, hai indicadores que están marcando. Non quero aquí sinalar a ninguén, pero é o que están a dicir os datos, de que os homes xóvenes son quenes máis están compartindo estes discursos de odio, de extrema dereita, co cal tamén teremos que facernos unha crítica de como podemos atender tamén a esa xente e convencela de que esta é unha proposta para a saúde e a felicidade de todo o mundo en contra, pois, deses discursos que eu creo que, bueno, son dunha sociedade que xa tiñamos que ter superada. Parecía que estaba superada, non? Sí, parecía. E como os convencemos a eses homes xóvenes? Bueno, ese xa é un reto moito máis difícil, non creo que teña aquí a resposta así nunha entrevista, pero creo que se fai con organización colectiva e con moito activismo, sobre todo a pé de rúa. Creo que hai que intentar insistir e nunca tirar a toalla. E
Xusto me decías de queer, que é un termo que moita xente pois, que escoitamos, pero que verdadeiramente non sabemos que significa. Si non lo podes explicar xa, para que quede xa claro aquí. A ver, queer literalmente é unha palabra que ven do alemán, pero pertence á lingua inglesa. Significa literalmente raro ou extraño. Foi unha palabra que os movementos LGTBI de Estados Unidos reapropiáronse nos momentos nos que había moita xente saindo a manifestarse cando se estaba sufrindo moito polo SIDA. Entón, queer é unha palabra que nace dunha ferida. Era unha palabra que se utilizaba para denostar, unha palabra cun sentido pexorativo para insultar á xente. E reapropiámonos desa palabra e agora eu creo que queer incluso é unha palabra que trascende o propio colectivo LGTBI e intenta pois incluir a todas as persoas pois marxinadas socialmente, estaba nos seus orixes, de feito non só se utilizaba para as persoas LGTBI, utilizábase por moitas persoas da sociedade victoriana marxinadas. Entón, pois, ese reclamo Destes a volta do significado, non? Fixéstelo algo positivo. Deronlle a volta, sí. Quenes estiveron antes, que lle debemos moitísimo. Xa para ir rematando, contame un poquinho que proxectos tedes de futuro, que vos gustaría conseguir coa asociación, co colectivo. Pois, mira, por exemplo, encantaríanos ter un espazo propio na Illa de Arousa. Porque ahora onde estades? Onde se vos pode visitar ou onde... Pois non temos un espazo propio, entón reunímonos moitas veces no local da Xuventude, que é un local que acaba de aprobar o goberno municipal, acaba de aprobar, creo que o ano pasado puxose en marcha. Sempre que o precisamos, pois poñémonos en contacto co Concello, solicitamos as chaves e temos ese local para reunirnos. Pero sí que nos gustaría ter un local para nós, para poder recibir a xente, para poder guardar. Temos moitísimo material, o sea, témolo esparexido polas casas das persoas que formamos parte de Polari. Pois insistimos. Entendemos tamén que o ano pasado, na reunión que tivemos co Concello, aínda pois non nos lo puderan ofrecer porque levamos pouco tempo en activo, pero temos que insistir e forma parte da nosa loita tamén. O principal que tedes aí en mente, non? Non, a ver, temos moitas máis cousas. É que todo o que puxemos en marcha xa é agora para continuar. Sempre dicimos, de aquí para diante. Ese espazo da biblioteca, pois xa está. É dicir, agora hai que ampliálo. Olvidouseme antes dicirche que tamén fomos ao Instituto da Basella, porque nós actuamos localmente na Illa de Arousa, pero cando nos chaman de outros sitios, imos, aquí estamos en Vila García, chamaronnos do Instituto da Basella de Vilanova, de Arousa, tanto para unha charla que se fixo con outros activistas locais e comarcais, e tamén outras compañeiras foron a unha entrevista de radio que quixo facer o propio alumnado. Gostoulles tanto cando nos recibiron naquele encontro que dixeron, pois queremos entrevistar a Polari. Pois foi enriquecedor. Entón, nada, iso, continuar para diante e continuar intentando avanzar en cousas. E, sobre todo, ser moi críticos con quenes queren unha especie de conformismo ou desto queren facer unha bandeira exclusivamente. Nos sempre insistimos, nós non estamos aquí por sacar ningún rédito na política institucional, nós non sacamos ningún rédito económico, todo o contrario, a nós isto sacamos tempo da nosa vida, danos bastante traballo, pero creemos que merece a pena e facémolo sobre todo porque a nós isto vainos na vida, porque Polari é un proxecto para a vida, é dicir, sempre insistimos nisto, Polari non vai contra ninguén. Isto vai para a felicidade de todo o mundo, para a saúde e para promover a igualdade e a diversidade na sociedade. Perfecto, pois con eso deberíamos quedarnos, non? Que non é nada negativo para ninguén, simplemente para que sea unha sociedade mellor para todos. E que se anime moita xente a chegarse a nós. Como poden contactar con vos? Por as redes sociais? Sí, somos Polari_Arousa, Instagram é a rede social que máis utilizamos. Tamén temos Facebook porque, entendemos que hai públicos diferentes en cada rede social. Entón, pois, atentos a iso. Despois, pois, calquer persoa que nos coñeza, que pode contactar con nos sempre, que se coñece algunha persoa da organización e prefire vir e contactar con nos, que, a min podeme falar quen queira, que eu estou sempre encantadísimo de recibir a todo o mundo. Genial, pois con iso quedamos, Sergio. Moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí. A vos, moitísimas grazas polo convite. Nada, e gracias a vostedes por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.